non é un problema realmente económico grave, é un problema de decisión política e de incumplimento dos compromisos adquiridos polo señor Núñez Feijóo cando se inaugurou o hospital en 2011. Teño que esperar a que chegaban os outros compañeiros da ambulancia para volver a regresar a Lugo, de Lugo a Monterroso, o sea que son horas e horas que non estás nin en tratamiento, nin descansas, nin... Que para un tratamento de 10 minutos un enfermo da provincia de Lugo teña que percorrer 400 ou 500 kilómetros durante 30 días que pode durar un tratamento de radioloxía. Sabemos que iso é, obviamente calquera entende que iso é moi duro, pero vivilo en directo, ter que levantarse ás 6 da mañán para entrar nunha ambulancia con outros pacientes que se van buscando por outros povos da provincia, pasar polo hospital de Lugo e vir logo a Coruña para recibir ese tratamento de 10 minutos, para despois volver facer o camiño de volta, polo tanto invertindo unha boa parte do día, en algúns casos o día inteiro, en ese percorrido, é realmente un calvario. Para nós esta vivencia en directo é, digamos, algo que lle recomendaríamos moito ao presidente da Xunta, e a min gustaríame que o señor Núñez Feijóo fixera este recorrido con calquera dos enfermos da provincia de Lugo, e isto permitiría lle darse conta de hasta que punto está castigando coa súa decisión de non levar a cabo as promesas que fixo en 2011 de completar os servicios de radioloxía e os outros servicios tamén de hemodinámica e de medicina nuclear no hospital de Lugo. Vería cales son realmente as consecuencias para os pacientes, para os enfermos e as enfermas da provincia de Lugo. Rimos coa ruta do cancro con Luís desde Monterroso, que salimos ás 7:00 da mañán para ir a Coruña, e agora estamos de volta completando unha parte do periplo e continuaremos agora a ruta de cara a Monterroso. Realmente a experiencia é dura, é unha experiencia impactante. A min personalmente a verdade é que me causou unha moi fonda impresión ver o que padece unha persoa enferma de cancro na provincia de Lugo, que ten que recorrer 400 kilómetros ou 500 kilómetros para recibir un tratamento contra o cancro de 8 minutos en radioterapia na Coruña, que